Moi bo día. Hoxe imos asistir aquí nesta Cámara á aprobación por parte do Partido Popular a que quizáis sexa unha das leis de maior trascendencia desta legislatura, porque é unha lei que lle vai dar cobertura legal á privatización da sanidade deste país. Se o feito é grave en si mesmo, é tan grave o feito de que o están facendo pola porta de atrás, sin valentía de presentarlle directamente á cidadanía galega o que están aprobando en esta lei, senón disfrazada de regulación de tempos de espera, de teórica democratización, cando o único e real obxectivo é darlle rango de lei á privatización da sanidade. Este proxecto é un proxecto de lei sustentado nunha gran mentira, nun engano, e a maioría das propostas contidas na lei xa existían en vigor, xa estaban en vigor. Simplemente fixeron aquí unha especie de caixón desastre para adobar o que é o fondo e o auténtico meollo da cuestión, que é darlle ese rango de lei á privatización da sanidade. Cuestións como garantir tempos máximos de espera, libre elección de profesional e centro sanitario, segunda opinión en enfermidades graves, manifestar instruccións previas, coidados e tratamentos, información de dereitos e deberes sanitarios xa estaban recollidos en diversas legislacións. O único, insisto, que fan é metelos aquí en esta lei para que dotala de algún tipo de contido. Propaganda de algo novedoso cando non hai nada novo. Engano porque non só non engaden ningún dereito, senón que incluso recortan algúns dos existentes, como a segunda opinión médica, ou eliminan a universalidade do dereito á atención da saúde, sendo seguidores do Real Decreto 16/2012 que elimina ese dereito. Engano nos tempos máximos de espera. Os tempos que ofertan de 60 días para operacións cirúrxicas e de 45 días para consultas e probas diagnósticas son imposibles de cumplir na actual situación a que vostedes teñen sometida a sanidade pública, e sábeno perfectamente. As listas de espera dadas a coñecer polos Sergas, pois no terceiro trimestre, as últimas que coñecemos, o terceiro trimestre deste ano 2013, siguen aumentando, 89,9 días de media, e vostedes presentan unha lei de garantías nun contexto de menos orzamentos, menos recursos, menos medios, non son quen de cumplir os tempos de espera establecidos e ofertan, teóricamente, rebaixar eses tempos de espera con menos recursos. O tremendo é que o fan non reforzando a sanidade pública, senón que fanno apoiando, apostando e meténdolle recursos á sanidade privada. Eso é o tremendo da situación. E non é só que o diga o BNG, xa o dixen aquí en esta tribuna, pero paréceme que é de suficiente importancia como para volver a repetilo. O CES, que evidentemente non é un organismo onde o BNG teña maioría, ni moitísimo menos, manifestou no seu informe e que logo das explicacións dadas polos Sergas non, dende logo, lle pareceron aceptables, que a magnitude do compromiso que vostedes teóricamente recollen en esta lei de garantías, cos prazos de atención que establecen, non van a ser factibles a súa consecución, mesmo a medio prazo, sen unha importante xestión de recursos no sistema económico, técnicos e humanos. Eso dio o CES, que nun contexto económico recesivo como o que estamos, e sin unha memoria económica, non vai ser posible levar a cabo esta lei de garantías. Dixéronllo os sindicatos, dixéronllo os profesionais, dixéronllo moitísimos colectivos deste país, que esta lei de garantías nin era necesaria, nin aporta nada novo, agás o que le veño dicindo, que é a privatización da sanidade pública. É unha lei que é un engano. O feito que vostedes tanto propagandean de que favorece o acceso non é certo, discriminan as persoas con menos recursos económicos, só as persoas con capacidade económica poderán pagar por adiantado intervencións ou consultas ou desplazarse a outros centros sanitarios. É un engano na libre elección de profesional. Vostedes ofertan teóricamente a libre elección do que xa hai, médico de familia e pediatra, prometen libre de elección de enfermería, o que non din é como. O que non din é como. Deixan moitísimas das cuestións que encetan
expoñen esta lei a expensas de posibles desenvolvementos regulamentarios. Xa se verá como se fai. É unha simple declaración de intencións, entonces ofertan libre elección de profesional, non din como, nin din como, por exemplo, nas zonas rurais onde só hai un médico, un ATS, como se vai proceder esa escolla? Ou como se vai proceder a escolla cando unha persoa chegue a un centro sanitario e diga eu quero o facultativo ou facultativa de X e resulta que ten o cupo máis que saturado e non sei que tipo de escolla van vostedes a facer cando teñen en marcha unha lei de reposición que desde o 2010 ou 2013 supuxo a eliminación de máis de 2.000 profesionais do sistema sanitario público. Entonces, no BNG non sabemos como van vostedes a ofertar o que din aquí na lei, entre outras cousas, a libre elección de profesionais que prácticamente, profesionais sanitarios, son xa especie casi a extinguir polas medidas que vostedes están a tomar. É unha auténtica carga de profundidade contra o actual modelo sanitario porque a planificación dos recursos en función das necesidades de cada zona non se contempla, o traballo en equipo multidisciplinario non se contempla, a integridade da atención non se contempla, a coordinación entre os niveis de atención primaria e hospitalaria non se contempla e o que si vai a significar é o acentuamento do desmantelamento dos hospitais comarcais, porque vostedes con esta lei tamén detrás agocha unha concentración de recursos nos grandes centros sanitarios. En suma, acentúa as desigualdades en función non só da renda, sino tamén do lugar de residencia dos galegos e galegas. Pretenden vostedes vender como norma dirixida a facilitar o acceso á democratización o que en realidade simplemente é rematar cunha sanidade pública, universal, gratuita e de calidade. Esta lei de garantías é unha estafa aos cidadáns, estanlle vendendo un auténtico produto fraudulento, vostedes sábeno perfectamente, están vendendo accesibilidade ao sistema cando o que hai é máis privatización. O único obxectivo é drenar doentes e recursos para a sanidade privada. Unha lei de garantías que, por un lado, xa lle dixen, vai a outorgar rango de lei soamente a unha parte dos dereitos que xa estaban recoñecidos e, por outro, pois cuestións como os tempos máximos ou a elección de profesional quedarán a unha futura regulación que non sabemos quen, como, nin de que xeito, nin que baixo, que criterios o van vostedes a facer. O Bloque Nacionalista Galego, a nosa posición é ben coñecida desde que vostedes presentaron o anteproxecto de lei de garantías de prestacións sanitarias. Dixemos que esta lei non iba a supoñer ningunha mellora con respecto ao que hai, simplemente iba a ser eso, unha cobertura para poder legalizar a privatización da sanidade. Pretenden, nunha situación que nada ten que ver ca propaganda que vostedes un día e outro repenican, teñen sometida a sanidade pública galega a unha política de acoso e derribo, de desmantelamento, e presentan unha lei de garantías que, dende logo, en nada vai a solucionar os problemas que ten a sanidade. Durante o debate en ponencia, o Partido Popular non mostrou ningún interés en facer aproximación ningunha a chegar a ningún tipo de acordo. Mantivo unha posición inamovible, tan inamovible como que ni siquiera aceptaron a emenda que presentamos de que se fixera unha corrección da linguaxe sexista na que está escrito esta lei. Un texto escrito prácticamente todo en masculino, médicos, facultativos e demais, e ni siquiera aceptaron facer a corrección da linguaxe sexista. Con eso xa lles digo todo de cal foi a vontade de acercamento durante o debate de ponencia. E se xa é ben grave que a estas alturas o BNG, por exemplo, tiña que presentar unha emenda solicitando que se corrixa a linguaxe sexista, é máis tremendo que o Partido Popular non a acepte. Logo veñen con propagandas de igualdade, con proxectos que simplemente son papel para a galería. Hoxe chega aquí esta lei tras unha posición de rodillo e prepotencia e o BNG ten perfectamente consciente de que esta lei de garantía responde a unha escolla ideolóxica de fomentar a sanidade privada a costa da pública. Mais, a pesar deso, presentamos toda unha serie de emendas no obxectivo de modificar os aspectos máis lesivos, máis negativos e discriminatorios que esta lei contén. Unha lei
privatizadora que vai aumentar as desigualdades entre quen poida costearse unha intervención ou unha proba diagnóstica na sanidade privada e quen non, pois xa se terá que buscar a vida, unha lei que supón que a sanidade privada deixe de ser complementaria e pase a ser considerada en igualdade de condicións que a pública. Esa é a auténtica realidade desta lei, señora conselleira. Unha lei que supón unha escolla ideolóxica pura e dura, xa que os tempos de resposta que vostedes din que van a garantizar é única e exclusivamente a costa de sacrificar a sanidade pública e garantir os tempos de espera apoiando e meténdolle recursos públicos á sanidade privada. Esa é outra das grandes realidades desta lei. Que os procesos novos, rendíveis, máis vistosos nas estadísticas van ir para a sanidade privada e na sanidade pública van quedar os crónicos, os máis costosos, os procesos longos. Eso tamén é a realidade. Que vai significar menor nivel de confianza e seguridade porque non hai centros de referencia contemplados nesta lei, non queda establecida a conexión entre a atención primaria e especializada, como xa dixen, non garantiza ese traballo coordinado, vai supoñer desmantelamento dos centros comerciais. Presentamos emendas para garantir a máxima transparencia das listas de espera, pero vostedes votaron en contra. Presentamos emendas para que os doentes poidan elixir non só centros, sino tamén profesionais. Votaron en contra. Emendas para garantir a atención sanitaria a toda a cidadanía, que ninguén quedara excluído. Vostedes votaron en contra. Emendas para que se levara a cabo un procedemento mellorado da segunda opinión e instruccións previas. Tampouco lles pareceu de interés. Emendas para mellorar o acceso e o aumento da equidade e tampouco o Partido Popular votou a favor destas emendas. Emendas para mellorar os tempos de consulta e probas diagnósticas, que os tempos de resposta deben garantirse dentro da sanidade pública, señora conselleira e señores e señoras do Partido Popular, que os tempos de espera se garanticen na sanidade pública, porque iso é o único xeito de apostar por unha sanidade pública en este país. E vostedes tampouco votaron a favor. Parecelle que hai que garantir esos tempos de espera, que non os van a garantir, pero en todo caso que sexa na sanidade privada. Garantir esos tempos tanto para problemas de saúde novos como para os que xa están padecendo persoas en este momento. E vostedes tampouco quixeron que isto quedara reflectido nesta lei de garantías que van a aprobar. Emendas para garantir información de calidade sobre a libre elección, para introducir procedementos para garantir melloras no sistema público, que o persoal directivo asuma responsabilidades, que se nunha área de saúde, nun centro hospitalario, non se cumplen obxectivos, as listas de espera non fai máis comentar, alguén se terá que responsabilizar. Alguén se terá que responsabilizar porque as cousas non pasan simplemente porque sí. Habrá que facer informes e habrá que establecer que mecanismos correctores hai que establecer para que as cousas non vayan a peor. Pero aquí vostedes siguen a teoría de que as cousas pasan porque teñen que pasar e non queren asumir responsabilidades, nin directamente os máximos responsables da Consellería, nin os directivos que vostedes nomean. Emendas para que non se cometa a fraude de cambiar a regulación da representación sindical no Consello Galego de Saúde a través dunha lei que teóricamente é para garantizar os tempos de espera, pero que son simplemente pantalla, porque no fondo, igual que simplemente é para privatizar a sanidade pública, incluso chegan a cometer a fraude de que con esta lei de garantía de tempos de espera cambian a regulación da representación sindical. Non foi aceptada ningunha das emendas do Bloque Nacionalista Galego. Eso, no BNG, desde logo, só ten unha lectura. Estamos en posicións diametralmente opostas o Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego en canto á concepción que temos da sanidade pública galega e universal deste país. Evidentemente, vostedes a súa aposta é privatización, a aposta do Bloque Nacionalista Galego é ter un sistema sanitario que atenda a toda a sociedade galega. Emendas que tiñan como obxecto garantir unha sanidade pública e que vostedes apostan polo contrario. Basicamente, o que significa esta lei é desigualdade, que quen teña recursos pode acceder á sanidade privada baixo teórico reembolso posterior, que tampouco queda regulado como se vai a facer, e que as persoas que non teñan recursos quedarán para unha sanidade de segunda ou para unha beneficencia que vostedes sabrán como van a xestionar. Non é unha lei para garantir dereitos, senón que é unha lei para garantir volumen de negocio para a sanidade privada. Esa é a lei de garantías de prestación sanitaria que hoxe van vostedes a aprobar aquí. Moitas grazas. Moitas grazas.